Os alumnos de Iniciativa BAC queremos conmemorar o Día Internacional da Muller, 8 de marzo, lembrando algunhas mulleres científicas máis importantes. Empezo lembrando a Rosalind Franklin. A súa investigación con difracción dos rayos X permitiron a Watson e a Crick confirmar a estrutura da doble hélice do ADN. A Rosalind Franklin non lle reconoceron os seus méritos hasta despois da súa morte. Ángeles Alvariño foi unha científica galega que destacou como pioneira na investigación oceanográfica. Descubriu 22 especies de organismos mariños e foi a primeira muller científica en ir investigando no buque oceanográfico británico. Ada Lovelace, matemática e escritora británica, filla de Lord Byron, é coñecida polas súas achegas da máquina analítica. Foi a primeira en empregar unha linguaxe matemática de programación. Podemos considerar a primeira informática. Non nos podemos esquecer de Marie Curie, primeira muller en dar clases nunha universidade. Descubriu xunto ao seu marido o polonio e o radio. Foi a primeira muller en gañar un premio Nobel e mesmo gañou un segundo Nobel xunto ao seu marido. ¿Sabías que Jane Goodall es considerada la mayor experta en chimpancés? Dedicó 55 años al estudio de las relaciones sociales entre chimpancés salvajes de Tanzania. Hipatia de Alejandría, filósofa e mestra neoplatónica de orixe egipcio no século V. Destacou nos campos das matemáticas e astronomía. É a primeira muller matemática coñecida. Hoxe en día, as mulleres temos máis oportunidades para traballar e estudar no que queramos. De todos os xeitos, ainda queda moito camiño por mellorar. Animo a todas as nenas e rapazas que quieran ser científicos. Desde Ciencia Activa, Felicidade a Mujer.